Boas tardes. Teño que darvos as gracias por invitarme a vir falar de Federico Rivas, porque dedicarlle este Día da Ilustración é un gran acerto. Por dúas razóns, fundamentalmente. Primeiro, porque Federico Rivas é un ilustrador extraordinario. En segundo lugar, porque lamentablemente é moi pouco coñecido en Galicia. Fora dos círculos onde interesan estas cousas, un home que tivo unha popularidade enorme noutro tempo, hoxe, aquí, é moi pouco coñecido. Tamén quero felicitar os autores do vídeo, porque, sendo tan breve, dá unha imaxe moi completa da calidade excepcional que tiña este debuxante. Nese vídeo, en todas partes, fálase moito da importancia que Federico Rivas tivo no mundo da publicidade, os seus traballos como gran publicista. Iso é certo, claro, pero Federico Rivas é moito máis. A mesma calidade que ten como publicista, tena como cartelista, sexa cal sexa o cartel que ten que deseñar. É un ilustrador moi digno, dignísimo, que ademais tivo que ter distintos estilos en distintos momentos da súa vida segundo fose a obra que tiña que ilustrar. E logo, o máis descoñecido é que Federico Rivas foi tamén un excelente humorista gráfico. De todo iso é do que eu tratarei de falar no breve tempo que se me asinou, pero teño que dicir que Federico Rivas merece un tratado rigoroso, un catálogo ben feito, un libro. Desde logo, non ten sentido que siga sendo únicamente celebrado en pequenas reunións como esta que celebramos hoxe. Eu, se teño vida para facelo, é probable que me anime, sobre todo agora que vexo que o gran problema que tiven sempre, que foi ter acceso a unhas ilustracións de calidade, parece que iso está resolto. Eu aínda non fun a ver a exposición ao Gaiás, pero parece ser que hai ilustracións que permiten pensar en facer unha edición digna, unha edición á altura do personaxe. Por se acaso eu non chego a facela e a facedes algún de vos ese traballo de investigación sobre Rivas, quero poñervos en antecedentes dunha cousa. É moi importante que quen se dedique á investigación sexa escéptico e que, considerando como punto de partida todo o que se leva publicado, que cuestione todo, que a experiencia miña, non con Rivas, pero con outros grandes dibuixantes, como, por exemplo, Xosé María Cao, é que un erro que se comete vaise repetindo de autor en autor, vaise copiando, e cando descubres que é un erro é tremendo, porque xa foi repetido incluso por personalidades de gran importancia, de gran relevancia dentro do mundo da cultura. Por exemplo, con Federico Rivas, todas as cousas que lín eu sobre el, din que nos anos, el chega a Bos Aires no ano 1908, cando tiña 18 anos, e que desde 1908 hasta 1912, en que marcha para París, que traballou para distintas publicacións, un periódico, unha revista, e di que colaborou en Caras e Caretas. Caras e Caretas era a revista máis prestixiosa que había naquel momento en Buenos Aires. Bueno, non é certo. Por poñer un exemplo de como hai que traballar con isto. Aí o meu amigo Carlos Laíño pasou horas comprobando revista por revista do ano de 1908 a 1912 non aparece Federico para nada. Mais aínda, o historiador Ramón Columba do humor gráfico na Argentina di que Federico Rivas empezou a colaborar en Caras e Caretas desde París, xa cando marchara a París. Ben,
Eu o que tratarei de facer nesta breve charla será decir quen é Federico Rivas, como se formou artísticamente, a clasificación, clasificarei a súa amplísima obra, falarei da valoración que tivo Federico Rivas no seu tempo, da relación que mantivo con Galicia e do pasamento e olvido. Hai que decir, para entender como Federico Rivas, de ser un rapaz que lle gusta dibuixar, pero que non é un gran debuxante, pasa a convertirse nun gran debuxante, temos que prestar atención a eses dous feitos. Os 4 anos que pasa en Bos Aires, nun momento en que Bos Aires está cheo de grandísimos debuxantes. Emigraran a Bos Aires debuxantes italianos, franceses, alemáns, rusos. E de todos eses que teñen unha gran calidade, brasileiros, hai de todo, que teñen unha gran calidade. Hai un que é un galego de Cervo, que se chama Xosé María Cao Luaces, que emigrara a Bos Aires no ano 1887, cando tiña 25 anos, e que, por aclamación, é recoñecido como o patriarca da caricatura arxentina. Aclaro que naqueles momentos, neses anos, incluso durante os primeiros decenios do século XX, cando se fala de caricatura, non é o concepto que temos hoxe dunha caricatura persoal. Chámaselle caricatura ás viñetas, tamén. É dicir, que Xosé María Cao, en Caras e Caretas, facía caricatura na portada de un personaxe e dentro facía debuxos de humor. Ele é recoñecido como patriarca da caricatura persoal e como patriarca do debuxo de humor, como viñetista. Ben, pois nese ambiente, Federico Rivas ve, observa e nútrese. Hai que decir que esta é unha curiosidade que realmente, cando tiña que nacer en Galicia a caricatura moderna e o debuxo de humor moderno, sería neses anos, é dicir, quen tería que ser o creador do humor gráfico, da ilustración e da caricatura en Galicia tería que ser Xosé María Cao. Pero, como dixen, marchou a Buenos Aires e entonces xa non puido facelo. Quen crea aquí o humor gráfico moderno e a caricatura moderna? Castelao. É unha aparición serodia esta eclosión que se produce nun momento determinado con Castelao e os seus seguidores, Maside, Torres, Cebreiro, etc. Castelao vai ter uns seguidores extraordinarios, pero de todos os debuxantes galegos importantes que hai nese tempo, hai dous que non teñen nada que ver con Castelao, que son Federico Rivas e Juan Carlos Alonso. Juan Carlos Alonso é un debuxante de Ferrol, paisano meu, que marcha de Polizón a Bos Aires cando ten 15 anos. Chega ali como un gran aventureiro e, con 17 anos, está de recadeiro na revista Caras e Caretas. Unha noite, un dos caricaturistas da redacción ve os debuxos que fai e dille a José María Cao: «Oye, pero este rapaz debuxa estupendamente». Cao ve os debuxos que fai e meteo a debuxar na redacción. Chega a ser, anos despois, o debuxante humorista, o caricaturista e o ilustrador máis cotizado de toda Sudamérica. E o seu amigo da alma, Federico Rivas, que durante eses 4 anos viven unha bohemia tremenda. Non vos podedes imaginar a bohemia que viven os dous. Non tiñan casa, dormían en calquera lugar. Chegaban cando tiñan toda suxada a roupa, tirábana e mercaban outra nova. Un día perseguíronos
porque iban tirar a roupa e como había moito terrorismo daquela, moito terrorismo anarquista, por poucos linchan, porque pensaban que eran anarquistas. Esta é a vida que el viviu ali co seu amigo da alma, con Juan Carlos Alonso. Pois ben, Federico Rivas vaise convertir nun dos grandes debuxantes de publicidade do mundo e Juan Carlos Alonso convertirase no mellor caricaturista que eu vi na miña vida. Eu non coñezo a ninguén que teña a calidade que sexa capaz de facer as cousas que facía Juan Carlos Alonso. Nunha ocasión dixen que Juan Carlos Alonso, con acuarelas e con lápiz pastel, inventou o Photoshop. Vamos, é un caso extraordinario destes dous amigos, non? Bueno, entón, el sae nutríndose xa de todo o que viu ali e fundamentalmente do traballo maravilloso de Xosé María Cao. Pero cando chega a París, encontrase con algo completamente novedoso. E é que en París, despois, non foi fácil. Non foi fácil porque eles tiñan a escola francesa marcada por Daumier, pero en París xa se impuxo a Art Deco, ou Art Nouveau, e, sobre todo, na ilustración, no debuxo de cartel, no cartel e no debuxo de humor, impúxose o estilo alemán da revista Simplicísimos, que practicaban o que Castelao chamou a síntese expresiva, é dicir, representar as imaxes co menor número posible de liñas, esa é a síntese, pero que esas liñas sexan as máis expresivas posible, que digan máis 4 liñas que un debuxo con manchas e con volumes, etc. E iso é o que el vai descubrir ali. Para ele é unha revelación. Entón, está claro que el descubre ali o estilo que lle vai ás súas condicións de debuxante excepcional que sen dúbida era, non? Que é o que fai mentras está en París? Pois, curiosamente, colaborar en Caras e Caretas. Este debuxo que tedes aí detrás está enviado a Caras e Caretas desde París. E eses monigotes que hai por aí non teñen nada que ver co que el vira en Bos Aires. Isto xa é baixo a influencia dos debuxantes alemáns dos Simplicísimos. A ver se son capaz de pasalo. Pasou. Ás veces, o que fai é ilustrar textos alleos e outras veces o que fai é ilustrar textos propios. Pero de pronto estoupa a Gran Guerra, a Primeira Guerra Mundial, e el manda a Caras e Caretas esta ilustración, que, como vedes, non ten nada que ver con o que se estuvo facendo antes. É dicir, el, neses primeiros debuxos, é a simplicidade do debuxo alemán, pero aquí aparece un ilustrador, eu creo que de unha gran calidade, e que está adaptando o estilo ás circunstancias. Outro, isto é unha mina, tamén é outra imaxe da guerra, e os personaxes que vai debuxando, estes recordan moitísimo, non sei se el chegou a coñecelo ou non, ao holandés Rijmakers, que é o que fixo os debuxos de guerra cando os alemáns entraron en Bélxica. Son crónicas sobre a guerra, e fixadevos, de vez en cando fai estas cousas, porque é novo, el ten 19 anos, naquel momento ten 19, 20 anos, entonces fai estes debuxos divertidos, volve outra vez a facer estes debuxos. Isto é o que se chama hoxe cartoon, non? Desde hai uns anos. Isto, mirade que imaxes máis divertidas. Este é, digamos, o primeiro Federico Rivas. E cando ten que facer debuxos divertidos, pois aquí o tedes. Aquí está, baixo a influencia alemana, evidentemente, estes personaxes son de Simplicísimos. Vai meténdose a cor. Este é un debuxo que fai recordar moitísimo a Xosé María Cao. Este é un debuxo, vamos, que non quen diría que isto é de Federico Rivas? É o primeiro Federico Rivas, non? Bueno, este xa vai ser o segundo Federico Rivas. Entonces, cando
cando se produce eso, o estoupido da Primeira Guerra Mundial, el ven para Madrid. E ven para Madrid e ven xa cunha aprendizaxe moi ben realizada. Anos despois, bastantes anos despois, cando el xa é un triunfador, cando ten 33, 34 anos, fanlle unha entrevista e dinlle. A pregunta exacta é en que momento entra en sazón súa arte? El pega unha calada ao cigarro, sorrí e di París, París, evoca París, non? Porque el recoñece que a súa formación adquire en París. Pero, cando chega a Madrid, abríronselle todas as portas de revistas, de toda clase de publicacións. E el vive un momento que é importantísimo recordar como era aquelo, porque non ten nada que ver co de hoxe. Hoxe, os ilustradores, os debuxantes humoristas, os caricaturistas, formamos parte da segunda división, digamos, do mundo da arte, non? É dicir, a arte de cabalete, de óleo, sobre todo, neste momento, sobre todo, se é abstrata, moito mellor. Entonces, eso é, digamos, a primeira división da arte. Nos tempos que estamos falando, nos anos 20, non era así. A idade de ouro, certamente, é a idade de ouro do grafismo español. Coinciden unha cantidade enorme de grandísimos debuxantes, de grandísimos ilustradores. Pero se produce un feito curioso, e é que cando se celebran as exposicións nacionais de arte, nesas exposicións expón Picasso, expón Vázquez Díaz, expón Solana ou Benjamín Palencia. Pero ao seu lado está un dibuxante que se chama Barradas, está un dibuxante caricaturista que se chama Bagaría, está un dibuxante de humor que se chama Nogués, etc., etc. Non hai distinción. Están todos. E, ademais, cando se convoca un certame de cartéis para publicitar algo, participan os pintores e participan os ilustradores. E o que sucede é que case sempre os premios os levan os ilustradores. Sexan do que sexan, os cartéis poden ser publicidade de un produto comercial ou pode ser simplemente o baile de máscaras que se celebra no Teatro Real ou pode ser calquera cousa, un certamen anual que se fai no Círculo de Belas Artes de Madrid. O crítico de arte máis importante que hai, polo menos dos que se ocupan do mundo do grafismo, daquela era José Francés. José Francés é o creador dos salóns de humoristas que mantivo durante moitísimos anos ali en Madrid, verdad? El coñece millor que ninguén aos ilustradores españoles e di que os tres mestres do xénero do cartelismo son Bartolocci, Penagos e Federico Rivas. Os tres pasaran por París. Cando se convoca un certame de cartéis da Casa Gal, a perfumería Gal, é un premio moi importante, con unha cuantía económica moi importante. E claro, preséntanse non se sabe cantos, pero o xurado seleccionou 470 obras. Quen gaña os premios? O primeiro Federico Rivas, o segundo Penagos e o terceiro Bartolocci. E entón, prodúcese unha cousa moi simpática, e é que Gal ficha como director de publicidade a Federico Rivas e unha empresa tamén de perfumería que se chamaba Floralia ficha a Bartolocci e a Penagos. Van
chegando outros certames, de como a novela de Galicia Cómica e outras, ou Galicia Cómica, de la novela cómica, e sempre sucede o mismo. Federico gana unhas veces, outras veces ganan os outros. O prestixio que teñen todos estes dibuixantes, sobre todo estes tres, é tal que Miguel Miura, que daquela era un neno, comenta anos despois. En Madrid se comentaban sus dibujos como hoy se comenta el estreno de una película importante, y en la calle y en los cafés la gente volvía la cabeza para contemplar con devoción a estos grandes artistas. Ademais, se produce unha cousa moi curiosa e que é moi interesante para os dous, foi moi interesante para os dous, e é a rivalidade entre Penagos e Federico Rivas. Hai que dicir que Penagos era fora do común. Penagos era un home que quixo ser pintor, quixo facer unha obra de pintor, entón foi a Belas Artes, en Madrid, cando rematou, era o número 1 da súa promoción, e entón quixo ir becado á Academia de Roma, e eso había que facelo por concurso, mandaban únicamente a un. Entón, el presentou un traballo extraordinario, un desnudo femenino, e cando iba un día pola rúa co pai, un membro do xurado, un catedrático moi coñecido, dixolle: Penagos, tiene usted mi voto, porque fixera un traballo importantísimo. Había dous finalistas, el e outro. Entón, tiene usted mi voto. O día en que había que concretar eso, os membros do xurado eran 5. 2 votaran por Penagos, os outros 2 votaran polo outro. Non estaba este catedrático que chega acelerado, pide disculpas e dá o voto ao outro. Non a Penagos. Que pasara? A raíña María Cristina tiña interese en que se lle concedera o premio ao outro e concedeuselle. Entón Penagos quedou o home tan fastidiado que renunciou á súa carreira de pintor. Ademais, pasou unha cousa. Coincidiu que o pai arruinouse na bolsa, entón el tivo que poñerse a dibuixar para manter a familia. Cando chegaba ás publicacións, as empresas de publicación, e vían aquel rapaciño de 19, 20 anos, pero isto fixéchelo tita. Era increíble querelo. Entón, Penagos é certo que era como se dixésemos Messi, non? Era como Messi en fútbol. Pero fixadevos o mérito que ten Cristiano Ronaldo, que tendo enfrente a Messi 5 veces ganou o Balón de Ouro. Pois a Federico Rivas pasaba o mesmo. Nesa rivalidade con Penagos ganoulle moitas veces, e sobre todo ganoulle nunha cousa: foi o máis pagado. O máis pagado, o máis cotizado de todos os dibuixantes era Federico Rivas. Bueno, vamos ver unhas cantas imaxes. Aquí temos xa a un Federico Rivas madurecido, con todo o que aprendeu en París e con esa elegancia tremenda. A verdade é que é un virtuoso, non? Esta imaxe, así, simplemente en negro, de unha elegancia. Elegancia é o que ya recoñecen todos, non? A elegancia. Esta outra exactamente igual. Veredes que sempre hai un punto de humor, non sempre, pero con moita frecuencia hai un punto de humor nestas composicións. É que ese punto de humor tamén o hai nos artistas das vanguardas. O cabreo que produciu a Guerra Mundial fixo que o humor se convertese nunha arma para todos eles, non? Dun virtuosismo, dunha calidade excepcional, non? Eses fondos que consigue... Oxe, claro, oxe nos resultan un pouco trasnoitados, pero a verdade é que son de unha calidade excepcional.
Eu sigo mercando xabón e no de Pravia, por ele. Mirade, aquí de vez en cando, según sexa a publicación, por exemplo, este é unha publicación que fai para Buen Humor, cambia, en vez de facer esas mulleres preciosas e tal. Bueno, aquí, non sei se xa teño que entrar, é igual, son todas exactamente igual. Bueno, si paro aquí. Mirade unha cousa. Por que Penagos tivo tanto éxito respecto a todos os demais? Porque o éxito era enorme. Había cabalos de carreiras que se chamaban Penagos. Había galgos que corrían e que se chamaban, algún se chamaba Penagos. Chicote tiña no seu bar un cóctel que se chamaba Penagos. Por qué? Porque Penagos foi un visionario que se deu conta de que as mulleres que naquel momento facían deporte, conducían coches de alta velocidade, que rompían todos os corsés que tuveran que estar sufrindo durante tanto tempo, ían cambiar tamén radicalmente a súa figura. Entón, Penagos adiantouse a esas rapazas estilizadas, rapazas de pasarela, modelos de pasarela, el debuxou unas antes de que as modelos chegasen a pasarela. Entón, foi como un visionario do que iba a ocurrir, non? Pero hai unha cousa moi simpática, non? E é que Federico Rivas tivo a tentación en algún momento de dicir, bueno, pois hai que debuxalas flacas, pois as debuxo. Pero foi tan inteligente que dixo, non, eu vou seguir coas miñas. E fixo unhas rapazas exactamente igual de elegantes, pero con 4 ou 5 quiliños máis. E pasado o tempo, un escritor publicou o seguinte: la delgadez no se tolera ya más que en Greta Garbo y demás vampiresas. Y los hombres de gusto más refinado y exquisito vuelven a confesar en alto lo que nunca dejaron de proclamar in menti. Esto es, que los sueños precisan de un poco de contorneado. É dicir, que ao final a batalla terminou ganando a Federico Rivas e é posible que por eso fora mellor pagado que o propio Penagos, non? Bueno, el é un gran debuxante erótico. O erotismo é algo que se dá moi ben, e en isto tamén entra en competición con Penagos. Mirade estas 4 imaxes que vou pasar. Desgraciadamente hai unha liña aí no medio que corta a imaxe e que a desvirtúa, non? Esta a mí pareceme extraordinaria, esta Salomé, porque efectivamente é unha muller moi sensual, pero feito todo en negro, non sei se como se ve aí, pero sí, as transparencias que consigue. É un gran creador de arte erótica, non? Penagos tamén. Bueno, hai unha revista galante que se chama Flirt, donde él publica este Don Juan Tenorio, porque nas revistas pásalle exactamente igual. El nas revistas ten un éxito enorme e incluso chega, mirade, na revista La Esfera, en Muchas Gracias. Hai varias revistas, todas elas de Nuevo Mundo, todas elas de gran calidade, e el chega tamén a colaborar. El nunca renunciou a Galicia, De feito, empezou a pasar, xa nos anos 30, empezou a pasar os veraneos en Bueu, aí en Beluso, tiña unha casiña ali e un coche para andar, e para as conservas de Masó e tal, el empezou a colaborar. Pero para estas revistas de industrias pesqueras e industria conservera fixo portadas que pido perdón, pero non fun capaz de conseguir unha calidade mellor, non?
Pero, bueno, vedes que se fan con dibuixos diferentes. E con estilos diferentes. E esta é unha portada que fixo para a industria conservera que cada mes lle cambiaban o fondo, é dicir, valía sempre, pero lle cambiaban o fondo, e que despois, andando o tempo, se convertiu nunha cerámica de Sargadelos deseñada por Xosé Vizoso, non? Chámase La Camariñana, esta imaxe. Que pasa co ilustrador? Ele era un excelente ilustrador. De feito, o seu estilo permitíalle enfrontarse a calquera traballo. Podemos comparar a Xaquín Marín con el. Xaquín Marín é un debuxante con enorme talento, cunha calidade excepcional nos seus traballos, pero con un mérito moi peculiar, moi seu, que nun determinado momento creou un estilo que non existía, ninguén debuxara nunca como Xaquín Marín en ningún sitio, e ese debuxo de Xaquín Marín serviulle para facer viñetas humorísticas, para facer cartéis, para facer ilustración de libros. Bueno, pois eso mesmo fixerao moito antes Federico Rivas, non? Entón, o primeiro que fixo é que na revista Flir, esa que vimos antes, a de Don Juan Tenorio, aí escribían os autores máis interesantes, non? Por exemplo, Venceslao Fernández Flórez, Julio Camba, Ramón de la Serna, pero el, Ramón Gómez de la Serna, colleu os seus traballos e fixo un libro. E aí é o primeiro traballo importante de ilustrador que fai Federico Rivas. E logo, claro, vos non podedes ter idea do que era isto, porque eu era un neno pequeno, cando un editor en España, na España da posguerra, chamábase Saturnino Calleja, pero ao mellor oichedes decir máis cuento que Calleja, tiene máis cuento que Calleja. Este Calleja era un señor que creou unha editorial e facía contos en papel moi sinxelo, de edicións moi baratas, e que ao mellor chegaba a un convenio con unha fábrica de chocolates e dentro dos chocolates iba un contiño, pero iba ilustrado, sempre iba moi ben ilustrado, non? Bueno, pois, antes de que se producira esa circunstancia da guerra e tal, xa existía Calleja e Federico Rivas fixo para Saturnino Calleja varios traballos, non? E outro traballo curiosísimo de Federico é un libro que se titula Tanguinópolis. Sabedes por qué? Porque neses anos que el está en París e nos primeiros que está en España, o tango arrasa. Como despois, anos despois, arrasou o rock, arrasa o tango. E hai a primeira novela que se escribe sobre o éxito do tango, está feita por un español e que a ilustra é Federico Rivas. Desgraciadamente, sabedes que el, despois de producirse a guerra, tivo que volver a Argentina, e na Argentina el volveu a exercer de ilustrador, porque había que comer, e fixo cousas completamente diferentes, unhas co seu estilo de liña pura, expresiva, sintética, e outras, pois, con manchas, dependendo, non? Si tiña que ilustrar, por exemplo, o Quixote, ou tiña que ilustrar La Isla del Tesoro, utilizaba un estilo que ninguén podería identificar con Rivas. Si tiña que facer de literatura infantil, pois facía outra cousa completamente distinta. Imos velo. Mirade, este é un debuxo da Cincenta, do conto da Cincenta, é dicir, está pensado para nenos. Este é unha ilustración tamén para nenos. Este tamén é dos contos de Calleja. Bueno, aquí aínda hai unha gran influencia do debuxo alemán. Este personaxe de gafas que está aí, co casco e tal, ese típicamente alemán, de Simplicísimos.
Estes son contos, claro, que as fábulas de Iriarte, dentro son tamén moi bonitas, moi sinxelas, moi bonitas todas as que están dentro. E isto que vai facer cando está por segunda vez en Argentina, en Buenos Aires, non? Este tipo de ilustración. Bueno, ben, entonces, quédanos a parte máis descoñecida de Federico, que é a de humorista gráfico. Mirade, no Madrid dos anos en que a ilustración, os grafistas, vamos chamalo así de forma xeneralizada, os grafistas estaban vivindo a súa idade de ouro, hai dúas revistas boísimas. Había varias, pero había dúas boísimas. Unha que se chamaba Gutiérrez e outra que se chamaba Buen Humor. Federico Rivas non colaborou en Gutiérrez, eu, polo menos, non atopei nada, pero en Buen Humor sí colaborou, e colaborou moito. Ele aproveitaba que colaboraba en Buen Humor para facer tamén publicidade. Aí vedes que está publicitando o Eno de Pravia. E no ano 30, non, isto debe de ser, non sei, antes do 30, fai unha exposición. Unha exposición, entonces, fanlle esta publicidade a él dentro da revista Buen Humor, e el ilustra esas páxinas que lle dan con este tipo de debuxos. Non sei se se lee, dice, que exposición máis completa, E dice, hombre, isto é unha exposición a medias. Todo o humor, bueno, e isto ten moita gracia, porque el, unha autocaricatura, excuso de decirvos nada, xa o estades vendo, non? El vai empezar a colaborar aí en Buen Humor e fai moitas portadas. Este pertence a unha serie que fixo de las 4 estaciones. Entonces, este o verán, pero mirade, por exemplo, este. Bueno, vede a calidade dos debuxos de humor. É a mesma calidade que cando fai un cartel ou cando fai publicidade. Aquí dille, desde que ha perdido su fortuna, la mitad de sus amistades no la conocen. Y la otra mitad no se ha enterado aún de que la ha perdido. Epa. Esta, o deportista pregúntalle, ¿y eres tú la que está enferma, en cama, o es tu hermana? Es mi hermana. Ah, ya, es que como os parecéis tanto, quería cerciorarme. Neste outro, yo me peino siempre antes de acostarme, di unha rapaza. ¿Y para qué lo haces? Por si sueño que voy de visita. Un peixe dille ao outro, qué lástima haber nacido pez habiendo estas señoras en la tierra. En casa de Leví, señor, acaban de decirme que un tal Colón ha descubierto América. ¡Hola! ¿Y a cómo están los dólares? Ela dille, ¿al fin no te casas con tu prima? No, porque me he enterado de que los hijos de los primos hermanos salen imbéciles. Di ela, pues no sabía que tu padre y tu madre eran primos hermanos. Este sin palabras, porque é o día de Nadal, non? Bueno, debuxos sensacionales, claro. Dille, ¿pero qué ha ocurrido que vienes tan agitado? Dice, que se me ha cruzado un señor cuando iba a 80 y a poco no lo mato en las matas con el Matis. Matis era unha marca de coches, non? Aquí simplemente é o debuxo, non se necesita nada máis, o Charleston, o debuxo do Charleston. Aquí dille él, mire usted que si se pusiera de moda el andar así cogidos por la calle, y ela di, calle, qué indecencia. E aquí, deixei para o final estes dous, porque dice, o conductor dille, chico, qué juergazo, a la Filo y a la Tutú las dejamos en la carretera a las 3 de la mañana. Después atropellamos 6 ovejas, matamos al pastor, y como veníamos lanzados, nos metimos a toda velocidad en casa de Juan. Total, unos 18 heridos y algún que otro cadáver. E dio outro, sí, no hai como Madrid para divertirse teniendo un coche que responda.
E dille, el vestido es bonito, pero no me convence mucho la piel. Di ela, si quieres me la quito. E di el, no, déjala, ya te la quitarán luego tus amigas. Teño moitas máis, pero xa este é un debuxo dos que fixo de ambiente galego, non? Debuxo de ambiente galego. Incluso utiliza lo de estes non son marineros, non? Digo os mariñeiros de pesca. E este é un personaxe, porque el fixo debuxo de humor para Faro de Vigo e para, tamén despois, para el pueblo gallego. E o que era director de Faro de Vigo, Ceferino de Blas, eloxia esa calidade deses debuxos. Eu non os coñezo, coñezo nada máis que este, pero a mí parece un debuxo interesantísimo, porque veredes que este é un debuxo feito coa síntese expresiva exactamente igual de Castelao, pero non ten nada que ver co Castelao. É dicir, é un tipo que ten a súa propia personalidade facendo o que faga, incluso este tipo de debuxo. Bueno, xa está, chegamos aquí. Non sei, se queredes que comentemos algo, pois eu encantado da vida, a vosa disposición. Si sei, claro. Paseime un pouco do tempo, pero bueno. Alguna pregunta? Sí. Eu quería preguntar se, como eu pregunto que xa está na calle, por eso, bueno, non sei, pero pregunto, publicaxe algún libro sobre este autor? Se non, anímote a que o fagas ben ilustrado, amplio, con toda a documentación, porque é un mundo novo. Cando ixa a primeira vez, totalmente, non había oído falar de Rivas, vendo que ven, unha maravilla, un xeño, e unha vergonza, en un país como este noso, parece que hai que ter recomendación para estar arriba, ou un xeño. Bueno, hoxe fixeronme unha pregunta, fixeron unha entrevista para a Voz de Galicia, supoño que sairá mañán, e a rapaza que me entrevistou preguntoume, pero como é posible que ese home que foi tan popular en España, tan recoñecido en España, este hoxe tan olvidado? E eu contesteille, pois, estou completamente certo que se el militase no galeguismo non estaría esquecido. O que pasa é que nin militou no galeguismo, que conste que non era antigaleguista, ni moito menos, que non era antigaleguista, e máis, no periódico Galicia que dirixía Paz Andrade, hai publicados varios versos en galego por el. Cando marchou para Bos Aires, pois el seguiu tendo unha relación enorme con Luis Seoane. O que si é verdade, di Seoane que a partir do momento en que marchou para lá, que el cambiou radicalmente de carácter, non? Porque el viña veranear a Bueu, como dixen antes, e cando se produce o alzamento nacional, el está en Bueu, e matan ao alcalde de Bueu, que era amigo seu, matan a algún outro amigo, el colle medo, escóndese unhos días en Vigo e marcha a Argentina, non? E di que era un home distinto, que xa perdera o humor, en fin. Pero, de todas maneiras, el volve a España no ano 49. Seoane di que volve para morrer, que se sentía enfermo e que el quería morrer en España, non? E os colegas de Madrid fanlle unha homenaxe no ano 51. Unha homenaxe ao que asisten todos. E no ano 52 morre. Bueno, pois eu... A mí non me gusta dicir isto, sinto dicilo, pero é así. Se el militase no galeguismo, pois hoxe non sería un descoñecido. Outro argumento é que el non fixo, digamos, arte comprometida. E iso tamén é algo que hai que se valora, non? É dicir, a mí pareceme moi ben facer arte comprometida. Eu creo que o álbum Nós de Castelao é unha obra de importancia universal. Eu creo que con Castelao e o álbum podese levar a Castelao a calquera lugar do mundo co álbum Nós, verdade? Pero, bueno, se este señor
prefería facer este tipo de humor desenfadado, que ademais é o que se vai impoñer despois, o que vai impoñer despois La Codorniz, cando é dirixida por Miura, pois ten todo o dereito a facelo. Non todo o mundo ten que facer arte comprometida, verdad? Na arte o que hai que facelo é ben. Hai que facelo ben, e ele facía estupendamente, non? Eu creo que esa é a razón pola que ele é descoñecido. Que hai que facerlle o libro? Pois claro que sí, e ademais é que eu quero facer, a ver se teño vida para facelo, porque eu creo que hai que facer un libro, como non temos tampouco demasiado material de ningún dos dous, eu quería facer o libro dos dous amigos, de Juan Carlos Alonso e de Federico Rivas, porque Juan Carlos Alonso, xa de maior, falaba Federico Rivas, xa de maior, seguía falando con admiración de Juan Carlos Alonso, decía, é o tío máis forte que vin na miña vida, como se lle metera unha cousa entre cella e cella, non había maneira de evitala e tal, e falaba con cariño e con... Bueno, e a vida de Alonso é extraordinaria tamén, non? Entonces, eu quero facer eso, a ver se podo facelo, porque de xustiza estou completamente de acordo contigo. Nada máis. Bueno, pois moitas gracias.